Sí, hola, hola. Bueno, muy buenas tardes a todos, a todas. Pois estamos aquí para presentar este libro escrito por min, que leva o título Verbos do Corazón, Camiños de Tinta e Terra. Como vemos, estamos facendo un viaxe por a Ribeira Sacra, non? Estamos no Concello de Sober, de tal que este libro contén unhas cuantas poesías tamén adicadas ao Concello de Sober. Entón, pois é un libro feito en galego rural, pois fácil de entender, prácticamente. Pois dende aquí dou as gracias á miña editora Peruchela, a este capitán, e máis tamén a este encantador, este guía que temos aquí con nós, e tamén aquí o señor da cantina, desta cantina de aquí arriba, que tamén é o promotor de moitas cousas e que está facendo por nós pois verdadeiramente algo moi importante. Vale, pois este libro contén 100 páxinas, como digo, entón están os concellos daqui limítrofes, que temos, pois, por exemplo, Ferreira de Pantón, por exemplo, Monforte, se ustedes coñecen. Entón, pois, bueno, ten uns poemas e unhas poesías que vou agora, pois, por exemplo, unha delas é Catamarán, catamarán, que todos os anos te esperarán. E como estamos no Concello de Sober, pois esta que di, un alfareiro é senón un rosquilleiro que sempre te acompañará por o teu carreiro. Sober, tes os Chancís, pois os Chancís é un paisaxe moi similar a este, efectivamente, o sea, é moi similar, é que está aquí ao lado, non? Entonces, Sober, tes os Chancís que regalaches os miños que adoran os teus veciños. Se vas a Sober por uns arrotas de beber, pois bueno, que temos aquí a cerámica de Undivós, donde fai arrotes, non? Entón, por eso isto vai dedicado a eles, prácticamente. Por uns arrotas de beber e unhas roscas de comer, porque as súas roscas tamén son moi famosas, non? Se as Soberas de visitar, polo miradoiro has de pasar, e a rosca disfrutar. Pois temos un miradoiro tamén moi pertiño daqui, que tamén é moi fermoso, que acompaña a todo este conxunto da Ribeira Sacra. Sober que os potes tes a luz de poñer a lareira para namorar a xente inteira. E logo outro que non quero cansalos moito, non? Vamos a ver, cando eu era moza escoitaba dicir, vou a feira a Sober, a ver se atopo a alfareira para mercar un xarrote e ser boa adegueira, e tamén taberneira, e tamén atopar unha sulfatadora. Referímonos aquí á máquina de sulfatar as viñas, non? Para sulfatar a miña viña, tanta presa que me tiña. Moitas grazas, un placer facer esta viaxe con todos ustedes. Espero que vayan ustedes pois moi contentos desta paisaxe, deste estar nesta Ribeira Sacra, porque xa me comentaban, pois fai un momento, que alguén era de Pontevedra, non? E pasamos daquelas auguiñas un pouco dulces a estas, non? Que Pontevedra tamén é un encanto, por certo. Pois nada, pois moi boa viaxe a todos, unha gran aperta por haberme traído aquí, e foi todo un luxo para min. Vale, moitas gracias, bo viaxe.